benvidas e benvidos a Bancabalaídos. Imagino que non me recoñecedes con este novo looking, pero que hoxe tiñamos que sacar as nosas mellores galas para vivir unha previa espectacular entre o Celta e o Leganés. Cigarróns, boteiros, fulións, para arrincar un sábado celeste que terminará por todo alto con derbi galego entre as Celtas e o Deportivo B. Moitísimas cousas no día de hoxe, así que arrincamos o Inside. Sí, me dijo Jesús. Sí, bueno, lo que pasa es que hay que subir desde ahí. No te escondas. Buah, ¿qué es? Hijos aquí, con mis dos hijos.
gustou? Sí, sí. E agora que estamos facendo aquí? Contádeme. Que estades facendo aquí? Bailar Bailar, porque que temos despois deste partido? Agora que imos ver? a las Celtas contra el Deportivo. Tes ganas? Sí. Que crees que vai pasar nese partido? Que gane el Celta. Veña, conto ata 3 e decimos a la Celta. Estades listas? 1, 2, 3. ¡A la Celta! Cerveza y productos de carnaval de aquí gallegos, mientras tocan un poco aquí esta música típica gallega. Unha boa forma de facer previa entre as Celtas Depor. Sí, yo creo que no hay forma mejor, ¿no? Algo típico gallego aquí. Bueno, a verdade é que o partido estivo moi ben, moito mellor que a caída. O equipo cada día xoga mellor, a afección, como se pode ver, está comprometida e os rapaces, a verdade, que dan o todo cada partido. E bueno, isto é ledicia pura. Oxalá as rapazas sigan a tarde igual. E nada, moi feliz, a verdade. E o celtismo moi enganchado, aínda que haya choiva hoxe, a tope. Bueno, somos galegos, a choiva non é un impedimento, non? Eso é o de menos. Pero, bueno, a verdade, choiva, faga sol, non pasa nada. Estamos comprometidos e vimos a dalo todo. Estamos agora mesmo nunha carpa onde están a vender filloas e demais cousas mentre escoitamos unha batucada galega, cultura galega arriba. Estamos na previa das Celtas que vai xogar contra o Depor femenino e nada, imos a pasalo genial agora. Unha, dúas, tres. ¡A la Celta! De que ves vestido? De animadora do Celta, por favor, faltaría máis. Non me deixaría, xa me gustaría meterme no traxe de Celestino, pero é o que hai. Falta que lo respetara o tempo, pero o ambiente cojonudo espectacular. Cuadrou o día da muller, cuadrou o día de as Celtas contra o Depor. Bueno, faltou un pouco que lo respetara o tempo, pero o partido estupendo e o ambiente estupendo, como sempre. E que che parece o que organizou o club polo Entroido? Pois moi ben, sempre, últimamente estamos encantados co clube, a verdade. Estamos darlle a noraboa por todo o que está facendo con a afección, tratando como está. E xa que vas de animadora, faime aí un baile de animadora para animar as Celtas. Vamos ali con eles, por Dios, fagaré. Un baile para animar as Venga, Celtas. que che paga, eu pago cho que te queres. Alele, Cruz Celta, alele. Que estamos a facer aquí? Contádeme. Ver o partido das Celtas de por B. E agora saímos de abanderadas, como é iso? Moi emocionante, xa que podemos ver en primer plano a entrada ao campo. Eu creo que é unha oportunidade única. É a primeira vez que saís de abanderadas? No, xa salimos outra vez hace o primeiro partido. Salimos de abanderadas tamén. A ver, unha representación de como ides facer. Tedes que ensinarme, que é a miña primeira vez. Vamos, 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 vamos. Vamos, vamos. Vamos, Celta,